dónde nace o interés y fascinación por Fontán, que puede ser muy obvia, digamos, a través da carta xeométrica, do mapa mítico, que realmente a primeira vez que os galegos tuvieron conciencia do que era ser galego, do que era ser galiza, non? Pero de onde nace en concreto esa... En concreto nace de Otero Pedrallo. A primeira vez que me topo con Fontán é en Arredor de Sí. A mí a novela recoñezo que non son gran fan de Otero Pedrallo, teño que recoñecelo, a novela non tal, pero me fascina o mapa. Que toda unha novela parece que o MacGuffin da novela es esa o mapa que aparece ali ao final, me quedo coa historia do mapa. E logo, cando vexo por primeira vez, quedo fascinado con él. Sempre fui moi de mapas e de cartografías, eh. Fui un gran fan de toda esa literatura inglesa de viaxes, todos os expedicionarios ingleses en África buscando as fontes do Nilo, Livingstone, Barton e toda esa xente. Me maravillou ese tipo de literatura cando era adolescente, supoño que o mapa de Fontán, como era mapa, era cartografía, era o noso país, pues me chamou a atención. E prácticamente levo desde adolescencia con Fontán metido na cabeza. É un proxecto que levo 30 anos con él. Iba picando de aquí a lá, collendo pequenas informacións, e como proxecto xa literario, pues eu calculo que aproximadamente, ao mellor, 10 anos empecé, ou así. A idea inicial, ademais, foi unha novela juvenil. Son os primeiros capítulos que escribo da novela son os capítulos da infancia dela. A mí o que me fascinaba sobre todo era un rapado de 19 que nace en Porta do Conde, nunha aldeiña ali ao lado de Caldas de Reis, ainda que pertence ao Concello de Portas, unha familia, bueno, en gran medida acomodada por parte dun tío que cura, que tamén é personaxe da novela, con posibilidades económicas, de onde nace a pulsión por ser científico, non por ser abogado, home de letras, ou seguir a carreira, ir ao seminario, seguir a carreira do tío, sino que acaba estudiando letras en Santiago, pero logo rapidamente vai polas ciencias. Quería saber onde nacía eso. Lín moitas memorias de científicos nese momento, e a que me marcou foi cando lín as memorias de Ramón y Cajal, e marca na súa infancia os dos feitos fundamentais que o levan a ser científico. Unha vez que hai un rayo na súa escola, no pararrayos, fai unha escachifal inotellao, e logo presencia co seu pai, que era farmacéutico, leva a un monte con uns cristais afumados e presencia un solsticio o eclipse de sol de 1865. Él queda fascinado de como os científicos puideron prever que a tal hora o sol se ia oscurecer e todo ese proceso. En ese momento nace a súa vocación de que a ciencia pode explicar ao mundo. E cando lín eso, dixen, pois ten que haber algo na infancia de Fontán que o ten que marcar. Visitei a súa casa, bueno, non cheguei a entrar porque me saiu unha manda de cans, estos de aldea. Logo me dixo de coña no Facebook que sempre que se vai de expedición polas carreiras de Galicia hai que levar unhas salchichas ou algo de carne para todos os cans salvaxes que habitan nas aldeas. Escapando dos cans, porque non puiden chegar a entrar na casa, subimo unha pedra, a un pequeno penedo que hai ao lado da casa. E cando estaba no penedo, os cans deron a volta e tal, e me vin no penedo, mirei poco había ao lado, que é moito máis grande, e vin aquelas dúas pedras que hai ao lado da súa casa, que parecen dos globos terráqueos de granito, dixen, coño, aquí está o mundo. E él ten unha frase que para él Galicia é o mundo, o repetía en moitos dos seus documentos, a idea e todo ese protagonismo que aparece nas pedras, que empezan nesas pedras a novela, rematan nesas pedras casi nun proceso circular, nace de aí. E o que me levou logo a escribir a novela e a tirar do fío foi, realmente foron as pedras, porque non tiña moi claro como enfocar a historia. E logo foi tirar de fíos. Hai moitos fíos soltos na novela, pero porque realmente nesa novela, nese momento no 19, o sorprendente é que toda a ciencia europea se coñecen todos uns aos outros. É que Fontán coñece a franceses, ingleses e alemanas, e co seu mestre José Rodríguez cartéase co mellor da ciencia europea, que teñen relación directa uns cos outros, por correspondencia, por cartas, e sen pasar por Madrid, que é o máis sorprendente. Collían un barco aquí no Porto da Coruña e iban ao Porto de Havre en París, e iban a París, ou iban a Londres a Royal Society, e que era unha pasada os científicos que había aquí e a reputación que tiñan fora, con presentacións en inglés na Royal Society, con presentacións en francés no Real Observatorio de Astronomía de París. E claro, quedei maravillado ante ese mundo, sin ter ni idea de ciencia. Eu son un tío de letras, son dos poetas, non son da outra rama. E claro, eso obligoume a estudiar un montón de cousas, porque non tiña nin idea como se levantaba o mapa, non entendía eso de triangular, de como se podía levantar o mapa con uns trebellos tan mínimos. En aquel tempo, bueno, pois estudei topografía un pouco, matemáticas do século XIX e algo de astronomía, pero moi pouquiña tampouco. Supoño que alguén astrónomo como Martín haberá un montón de erros seguramente no libro, porque logo en algún momento pensei en mandarlle a alguén
incluso a él, a un coñecido que me revisase todas as partes científicas por non meter a pata, pero le digo, bueno, tamén ten o seu canto. Gran parte da novela está ficcionada, é dicir, hai elementos reais da vida de Fontán, pero logo moitísimas cousas son ficcionadas. Uh-huh. Saquei na seu da chisteira visitando os lugares que marcaron un pouco a súa vida. Porque se non chegase reprimido políticamente, hubiera feito carreira política, estaría na universidade, non hubiera tenido tanto tempo libre, por así decirlo, para andar 17 anos polas corredoiras do país. A represión en algún momento que sufriu na universidade ou como político que levou a estar nunha situación de dolce farniente, por así decirlo, obrigatorio, levou a coller o burro e a tirar polo país adiante. Seguramente se fora dos orcos, dos reaccionarios, hubiera feito carreira e seguramente esa idea do mapa que tiña moi fixada, que a idea realmente de Xosé Rodríguez, que non chega a levar a cabo. Creo a primeira carta xeométrica da Península Ibérica. É realmente europea tamén, dun territorio tan grande científicamente, incluso naquela Europa non está cartografiada, nin Alemania, nin Inglaterra, nin nada, na súa totalidade, hai pequenas tal, pero dun territorio con esa complexidade e con ese carácter, realmente é a primeira. E validouse, estuvo válida, máis de 100 anos. Cando me poño no proceso de escritura novela, leo... casi o máis bonito de 300, 500 libros, non sei, páxinas en internet, leo un montón de cousas. Eu non tomo notas. Eu fago un pouco o que decía John Ford. Leo todo eso, logo me esquezo e logo me poño a escribir. Si que puiden logo... Tiña marcada máis ou menos unha liña cronolóxica por non meter moita pata na cronoloxía da vida de Fontán, na liña cronolóxica del, pero logo fun tirando dun fío de outro e un fío me levaba a outro. Isto eran como bonecas rusas que se van abrindo, e de repente topas os Rodríguez, de repente topo a Saragó, e de repente o Saragó tiveron relación con un novo Xulio Verne que empeza a escribir as súas primeiras novelas. En unha novela de él aparece Xosé Rodríguez como personaxe. E que foron bonecas que fun abrindo, chegou un momento que me pasou como Festina, que a novela era un desmadre xa. Hubo unha versión de 400 páxinas, pero xa era alguén que leu dixo, macho, pero isto hai que ser astrónomo ou científico para ler isto, porque aquí non se entende nada. E logo fun recortando, alternando máis capítulos, por así decirlo, científicos coa propia biografía del, pero había historias que non me quería deixar fora, como dos Herschel, que son dos personaxes que me fascinan desde sempre, que son uns astrónomos, os dous... Foron astrónomos despois, primeiro foron músicos. Primeiro foron músicos, logo acaban na... Bueno, ela foi, primeiro foi asistenta. Asistenta. Ela é un personaxe fascinante, e logo acaban facendo... É naquele momento, ademais, en que ose un científico merca o seu instrumental a unha empresa que o fai, pero neste momento estamos falando... Os científicos son artesáns tamén, fan o seu propio instrumental. Pulen os espellos. Pulen os espellos dos telescopios ou dos microscopios, claro, é un mundo fascinante, teñen esa doble vocación de artesanía e de ciencia. E os Herschel se dedican a construir telescopios, encargan un observatorio astronómico de Madrid que tardan 6 anos en facer, que é unha cousa tamén, unha locura. Un telescopio que mide de madeira que parece unha catapulta, que mide 25 metros de alto, e que se manda 60 caixas a Bilbao, que logo se traslada e se monta a Madrid no observatorio real do que foi director Fontán. O malo que ele non chega a velo porque durante a francesada a cuartela son os franceses ali, en un inverno en Madrid, teñen un frío impresionante e queiman o telescopio. En toda esa ciencia hai un elemento moi importante nacionalista. Claro. A ciencia naquele momento ocupa as portadas dos xornais porque os ingleses están medindo por un lado o seu xeito, os franceses polo outro, hai un choque ademais co sistema métrico decimal que queren impoñer os franceses. É un sistema moi interesante na novela tamén, o do sistema métrico. E o sistema inglés, o sistema tradicional daquel, Fontán emprega o sistema métrico decimal, non mapa, é o primeiro que emprega en España. Non é obrigatorio en España hasta 1865, me parece, lo emprega. O mapa está medido en barras, pero tamén en metros. Que é un das grandes... Da Revolución Francesa se fala da igualdade e da fraternidade, pero non se fala que o sistema métrico decimal é fillo da Revolución Francesa. Había un componente científico na Revolución, de igualdade para todos os franceses, en a historia, en a nosa historia, un montón de personaxes dese tipo ao longo da historia, de auténticos pioneiros en todos os campos, pero en todos os campos que nos podían ocurrir, que nun momento determinado da nosa historia estiveron no cume a nivel mundial, é que os están perdidos aí na historia do tempo que ninguén se lembra deles.